E non saímos da auga, lembrades que hai uns meses contámosvos que o polvo estaba invadindo as augas inglesas. Rimos moito daquela, fíxonos moita graza, pero ollo que esa graza volvésenos en contra. Estáse vendendo aquí, en Galicia, ese polvo, e como se vende moito máis barato, tira para baixo os prezos do polvo do país. E mentres, nos pagando razóns a prezo de ouro. Bos días, Sauro. Que tal? Bo día, Adrián. Como estás? Patrón maior de Sanxenxo, hoxe temos que falar de polvo. Así é, así é. Non nos queda outra, pero para falar de polvo, mellor facelo no mar, non? Estou totalmente de acordo, no sitio onde debe ser. Vamos alá. Embarcamos? Veña. Sígote, veña. Por aquí. Vou primeiro. Como un príncipe, mira por aí. Sauro, agora sí que nos temos que poñer serios porque temos que falar dun problema que vos está comezando a afectar os mariñeiros, que é a entrada do polvo inglés e francés ao mercado que fai que o polvo galego baixe o seu prezo, non? Bueno, así é, hasta ahora sempre entrou, sobre todo do que falaches, basicamente marroquí, e, bueno, nunca baixou tanto. Este ano, a pesar de haber amitado o ano pasado, o precio baixou bastante. En que está pasando? Por que motivo, cando venden o deles, nas pulperías non poñen de onde procede, como nos obrigan a nós na trazabilidade? Antes mercaban todo o polvo galego, pero agora a diferenza é tan grande de prezo que xa empezan a mercar en grandes cantidades o que vende fora. Así é, e teñen todo xusto dereito, moi ben, de Marrocos, de acordo, onde queiran. Pero que ocorre? Os turistas, como non levamos aquí neste barco e poñémoslle polvo, din que he comido hasta ahora que sabe diferente. Estamos a falar de que hai diferenza, sobre todo no sabor, non? Un polvo así que podemos ver no mercado pode pasar por un polvo galego, pero a hora de cociñalo é imposible cambiar unha cousa pola outra. Correcto, incluso o Marroco, que se parece moito ao noso, ten mellor presencia, pero menos intensidade no sabor. E o medo nos dá a partir de outubro, cando aparezca a cantidade de verdade do noso que non nos lo compre, e xa está pasando ahora eso que é en pleno verán e hai moito turista. E despois de falar con Sauro, achegámonos aquí ao mercado de Sanxenxo para comprobar de primeira man se efectivamente o polvo galego está baixando o seu prezo. O mes de julio a venta non foi tanto como outros anos. Creemos que tamén o precio a xente ven moi xustiña e faise un pouquiño de precio un pouco alto. Está chegando moito polvo da fora e iso fai que o polvo galego tamén baixe o seu prezo. Efectivamente, iso é o que nos preocupa a nós. Que a vir o pulpo de fora, o noso, pois quizá baixe un pouquiño. Por qué? Bueno, porque se o outro, aunque sea, que non é nada comparable con isto, pero o precio é menos, a xente ahora mismo pois está vendo o precio, non a calidad. Que lle parece a vostede isto? Ay, me parece bien, porque ya bastante cara está la compra, ¿no? A ver, algo de competencia fai falta porque está a precios inasequibles para cualquiera ciudadano da pé. Comerías polvo de fora? O sea, se ves ao mercado, mercarías polvo de fora polo prezo? Eu sabendo, non, eu quero comprarlo de aquí. No cambio a lina por nada, ni el pulpo nuestro tampoco. Si temos que vender pulpo que non é noso gallego, entón cerramos o chiringuito. Acabouse! Non se vende máis polvo. Se hai que vender polvo francés ou inglés, Nada, nada, nada.